Houve unha época na cofradía en que, claro, ao empezar a haber pouco traballo na industria e ter problemas, a xente se buscaba outros medios de vida, pois o normal era que moitísima xente accedera ao mar. E claro, viña xente para o mar sin ser profesionales ao mar, a maioría. De feito, moitos non se pagaban o seguro, tampouco estaban capacitados para mandar un barco porque non tiñan titulacións. O sea, foi unha maneira de o sector primario absorber parte dos excedentes da parte industrial. Cando foi o ano 82, que a reconversión, veu moitísima xente a acceder ao mar porque non tiña outra alternativa, vamos, outra alternativa viable para a súa economía. Normativizar e poñer en regla todo eso conlevaba uns anos, non? Conlevaba uns anos de formación. A xente non tiña competencia mariñeira, non tiña formación sanitaria, non tiña moitas cousas que eran necesarias para traballar no mar. E aparte, o único oficio que conocían era pescar ameixas, non se dedicaban a aparellos, nin a nasas, nin a mergullo, nin a ningún outro tipo de actividade que se desenvolve no mar, vamos. Recordo que cando era un rapaz andaba a pescar cunha embarcación de madeira e tiñamos campañas de pesca de ostra. Chegábamos a pescar sobre 1500 unidades de ostra en 2 horas. É unha pesquería bastante abundante, pero co cambio climático, que parece que non, pero sí que existe, esas especies se acaban extinguindo casi, porque esas pesquerías, eses bancos naturales que había de ostra, a día de hoxe non existen, vamos. Están ocupados normalmente por abundancia de vieira, que é unha das especies que prosperou co cambio climático, penso eu. E, en cambio, a parte económica máis importante da cofradía, que era o ingreso por venta de ameixa babosa, desapareceu por completo. De feito, é unha especie en extinción totalmente. De feito, se se miran as estatísticas de venta da cofradía, se ven as ventas dos anos 86 hasta o 99, 2000, 2000 e pico, hai ventas de 1500 kilos, 1100 kilos de ameixa babosa ao día. En cambio, hoxe é unha especie que solamente podes ver igual 10 kilos, como moito. O sea, que é unha especie en regresión total, vamos. Cando era a parte económica máis importante da cofradía en ingresos. Entón, claro, eso está afectando ahora mismo a parte económica da cofradía. Solamente vive de cando se abren os bancos marisqueiros de vieira, ou cando se abre o banco marisqueiro de pescar zamburiña, ou orizo, navalla, que son especies que antes casi nadie pescaba. Son os que están dando unha defensa económica á cofradía hoxe en día.